Cambados celebrará o luns ás 9 da noite o seu pleno de organización. A alcaldesa xa asinou o decreto no que se establece a distribución das concellerías entre os edís de PSOE e Somos, en base ao acordo asinado antes do pleno de investidura. Cada un vai a seguir coas áreas que xa viña desempregando os últimos 4 anos, máis que nada por seguir con os proxectos que xa tiñamos iniciados, e a maiores fixose o reparto das áreas de Xosé Ramón Abal. Seguridade, cidadá e mobilidade pasarán a mans de Tino Cordal de Somos, que tamén se convirte no primeiro tenente de alcalde e mantén servizos sociais e terceira idade. O número 2 dos socialistas, Samuel Lago, será o segundo tenente de alcalde e asume obras e servizos. Xurxo Charlín, da formación encabezada por Cordal, continúa a fronte de Economía, Facenda e Industria e suma urbanismo e a terceira tenencia de alcaldía. Fátima Abal, pola súa banda, mantén persoal, igualdade e emprego e dirixirá as concellerías do BNG aos que mantén a mantendida. Pois a espera de dar un tempo prudencial tamén para que se o BNG recapacita e decide finalmente entrar no goberno, ten todavía as portas abertas e de feito tamén a Xunta de Goberno local deixamos unha praza vacante, pois no caso de que todavía poida entrar e non pecharlle a porta de todo. Esperamos que sexa unha decisión que tomen polo ben de Cambados para que o goberno de esquerdas poida ser un goberno de maioría e non un goberno en minoría. Sobre as liberacións, o alcaldesa terá dedicación exclusiva. Si haberá 4 parciais que se repartirán entre Xurxo Charlín e Carolina Aragunde por parte de Somos e Cruz Leiro e Samuel Lago pola banda socialista. En canto aos salarios, partirán das contías de hai 4 anos coa suba do 6% do IPC. Serán 42.400 euros no caso de Fátima Abal e 23.800 nas dedicacións parciais. Este é o acordo que chegaron as dúas forzas, pero agora precisan do apoio da oposición para sacalo adiante. Quero dar unha mensaxe de tranquilidade a toda a vecindade de Cambados, é dicir que evidentemente aínda que as liberacións ou as adicacións exclusivas ou parciais non se xan aprobadas nese pleno organizativo, o goberno de Cambados vai a ser un goberno que vai a seguir traballando polo ben dos veciños e veciñas independentemente de que exista ou non un salario de por medio. En canto ao resto de áreas, a socialista Cruz Leiro será a cuarta tenente de alcalde e encargarase de turismo e enoturismo e o seu compañeiro David Mesías estará á fronte de Xuventude. Pola súa banda, a edil de Somos, Carolina Aragunde, asume comercio e promoción económica, infancia e novas tecnoloxías.